Son os traballos de preparación para a Feira Profesional do Moble de Galicia que comezará este xoves na Estrada. Hoxe arrancaban na Fundación de Exposicións e Congresos os primeiros traballos de adecuación para precisamente esa feira profesional. Por certo, tamén con un cambio, e é que a feira profesional que estaba previsto que se inaugurase o vindeiro xoves a mediodía, sobre as 12:30 da tarde, será inaugurada pero ás 6 da tarde. Cambio de última hora, polo tanto, en canto a hora de inauguración da feira. É día o de hoxe donde tamén nos achegamos a unha rolda de prensa do Partido Popular que facía balance da nosa comarca e da Estrada, especialmente logo de un ano de goberno na Xunta de Galicia, pero o máis curioso era as instalacións que se escollían para facer ese balance. Querían que fora de xeito simbólico en unha empresa da Estrada e fixérono na empresa María Martínez. Ata alí achegábanse o deputado popular José López Campos e tamén o deputado popular, pero representando a zona de Taberós, terra de Montes e Cerdedo, é dicir, a zona de Forcarei, Alejandro Gómez. Os dous facían balance e despois escoitarán vostedes, obviamente, a resultado final dese balance que eles entenden positivo. Agora entramos en capítulo informativo, pero como sempre antes, como cada día tamén, achegamos en titulares os principais argumentos que a partir de agora conforman os vindeiros minutos de información aquí en Estrada Televisión. Queda moito por facer, está claro que tamén nos queda o 75% do tempo, nos quedan 3 anos dos 4 que do mandato dos cidadáns, e eu creo que esta, se somos capaces de aproveitalo e se seguimos traballando na línea que estamos, vai ser a legislatura histórica das inversións da Xunta de Galicia para a Estrada, non? A inauguración da Feira Profesional do Moble de Galicia pasa a ser o xoves día 22 ás 6 da tarde, anulando a anterior que estaba fixada para as 12:30 da tarde. A Xunta de Goberno local aprobaba a prórroga por 6 meses do contrato da gardería. Tamén se aprobaron fora da orde do día 6 novos proxectos do FES que incluyen distintos saneamentos e alumeados no Estadio da Baiuca. O vindeiro venres Leo Basi presenta o seu espectáculo Utopía no Teatro Principal. As entradas xa poden ser reservadas. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, linxa, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda. Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampiona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo. Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza. Agora entramos en balance informativo en canto precisamente a rolda de prensa que facía esta mañá o Partido Popular, pero en todo caso a primeira nova achegase á Feira Profesional do Moble de Galicia. E hoxe comenzaban os traballos para preparar os distintos stands, pero probablemente a nova inmediata é a do cambio de hora da inauguración. Estaba previsto para as 12:30 da mañá, do vindeiro xoves, pois ben, será a partir das 6 da tarde. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada comunicaba hoxe que a inauguración da Feira Profesional do Moble de Galicia pasaba a ser a 6 da tarde do vindeiro xoves día 22, mentre se mantén inalterable
o domingo día 25 de abril ás 6 da tarde o acto de clausura. Como saben vostedes, o acto de inauguración da Feira Profesional do Moble de Galicia será presidido por Javier Guerra Fernández, que é o conselleiro de Economía e Industria da Xunta de Galicia, e posteriormente o acto de clausura será presidido por Rafael Louzán, o presidente da Deputación de Pontevedra. E esta mañá o Partido Popular ofrecía en rolda de prensa un tanto atípica o balance de un ano despois de gobernar na Xunta de Galicia. Facíano dous deputados autonómicos, o deputado estadense José López Campos e Alejandro Gómez, representando as zona de Forcarei e Cerredo. Pois ben, o primeiro que chamaba a atención era precisamente o sitio donde se facía esa rolda de prensa, nada máis e nada menos que na fábrica de mobles María Martínez Otero. O por qué? Porque querían precisamente buscar un lugar de traballo emblemático da estrada. Pois é mostrar un pouco o compromiso deste partido, o compromiso do grupo parlamentario os sectores productivos na nosa comarca, non? Eu creo que é un momento importante para todas as mostras de acercamento e de traballo conxunto que podamos ter entre as distintas actividades empresariais que son os sectores máis destacados do noso concello e da nosa comarca. A parte política, pois eu creo que é importante que noten esa cercanía e que sepamos tamén cales son as súas demandas e as súas inquietudes. En esa línea, pois, valoramos a posibilidade de facer esta roda de prensa na empresa Martínez Otero como unha mostra simbólica desa cercanía e dese apoio cos sectores productivos e, sobre todo, pois, tendo en conta que é unha empresa referente, unha empresa que eu creo que é referente xa non só na comarca, sino a nivel galego, e, polo tanto, ese prestixio que ten esta empresa e nestes momentos de crisis económica no que todas as empresas pois, están pasando situacións delicadas, pois eu creo que era o mellor marco, o marco máis adecuado, o marco ideal, e, sobre todo, seguir mantendo o noso compromiso, o apoio cas empresas como esta que xeran riqueza no territorio, que non deslocalizan, sino que siguen a producir nos nosos concellos e, sobre todo, que están tendo unha implicación importante cos postos de traballo e ca mellora da calidade de vida de todos os veciños. Por tanto, esa mostra simbólica reafirmando, como xa dixen antes, o noso compromiso e agradecerlle á empresa as facilidades todas que nos deron para visitar isto e saber trasladar que ao tecido productivo e as empresas da estrada e da comarca teñen o noso apoio para intentar solucionar da mellor forma posible esta situación económica e traballar na mesma línea, non? Na línea conxunta de fixar postos de traballo, de seguir producindo na nosa comarca, de seguir apoiando os nosos veciños e, sobre todo, que estamos, eu creo que é unha mostra clara de que non hai economía se non hai empresas e non hai empresas se non hai traballadores e, polo tanto, todos debemos de facer un esforzo conxunto para intentar conseguir que este ciclo económico pase o máis pronto posible e que todo volva a ser, pois, desde logo, iniciativa, capacidade de innovación e que as nosas empresas sigan, desde logo, polo senda de creación de postos de traballo e de riqueza. José López Campos facía un repaso pola actualidade e polas accións da estrada. Principiaba, lóxicamente, por a autovía. Decía que era un proxecto que estaba bloqueado e que a partir de agora empeza a andar. Que falar en primeiro lugar o proxecto máis importante para nós, o proxecto da autovía Santiago-Estrada, con súa continuación ata Cerredo e Forcarei. Cales son, en que situación nos atopamos este proxecto? Atopamos un proxecto no que o bipartito incumpleu un compromiso parlamentario no ano 2006 de continuar cos trámites para prolongar a autovía desde a Ramallosa hasta a Estrada. Non foi hasta finales do ano 2008 cando asumeu un compromiso, un mandato parlamentario 3 anos despois de habelo acadado no Parlamento, 3 anos de perdido e 3 anos de parálise, para hasta que no mes de marzo chegou o goberno do Partido Popular, fixo a exposición do estudo de trazado. Eu quero avanzarvos tamén que ese estudo de trazado e a fase de alegacións finalizará este mes de abril, mes que estamos, finalizará o trámite de alegacións para o estudo de trazado, e a partir de aí o que nos queda facer é a declaración de impacto ambiental e o proxecto de trazado, como compromiso do conselleiro, de Agustín Hernández, de ter finalizado esa declaración de impacto ambiental e o proxecto de trazado
como moi tarde no primeiro trimestre do ano 2011, por lo tanto estaríamos en condicións que durante o ano 2011 poderíamos empezar a licitación dunhas obras que teñen un orzamento que supera os 78 millóns de euros no primeiro tramo, o sea, no tramo comprendido entre a Mañosa e a Estrada. A partir de aí, neste ano 2010, no que se acabará a declaración de impacto ambiental e o proxecto de trazado, se empezará tamén o estudio de trazado da terceira fase, que sería a Estrada hasta Forcarei e Cerdedo, xa continuando con os trámites durante este exercicio. Outro dos puntos de referencia era a cidade do Moble. Cargaba tintas, en este caso contra o BNG, e ao mesmo tempo decía que era un proxecto tamén bloqueado e que, unha vez máis, empeza xa o seu camiño. Ese proxecto, aínda que algúns horas se empeñen en decir o contrario, estaba totalmente bloqueado e reconocido ademais polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, bloqueado no trámite medioambiental. Non había forma de desbloquealo hasta que o goberno asumeu a responsabilidade de facer un novo plan de áreas empresariais. Este goberno asumeu ese compromiso, incorporou a cidade do Moble nese plan de áreas empresariais. Agora temos o marco xurídico para tramitar o proxecto da cidade do Moble e o que está claro é que aí hai un compromiso de ter o proxecto sectorial, o sea, o trámite administrativo finalizado este ano, para ter perfectamente diseñado o proxecto para que no ano 2011 podamos empezar xa cas obras e cas expropiacións. Outro compromiso adquirido, outro compromiso en fase de cumprimento e como xa dixen, respetando escrupulosamente os compromisos adquiridos cos empresarios e cos veciños e cas veciñas da Estrada. Que falen agora de modificacións e de falta de compromiso, bueno, eu creo que se descalifican por si solos. Está claro que o Bloque Nacionalista Galego, ningún das persoas que forma parte do goberno municipal quixo salir na prensa este fin de semana. Saleu o responsable municipal do Bloque Nacionalista, supoño que porque os que teñen competencias no goberno se poñerían colorados se teñen que salir a criticar este proxecto, porque si é certo que o deixaron totalmente bloqueado, sin capacidade, sin posibilidade de resolvelo. Tamén é mentira, é unha gran mentira, e desde logo mostra a falta o descoñecemento que ten o responsable do BNG cando di que se van a perder millóns de euros invertidos en este proxecto. Eu reto a BNG a enseñar ou a mostrar aos veciños cantos millóns de euros invertidos neste proxecto. O que quero dicir é que hubo durante 2 anos consignación presupuestaria e o que invirteu a Xunta de Galicia no bipartito, o que invirteu o Bloque Nacionalista Galego neste proxecto foron 0 euros, eso foi todo o que invirtiron eles, non foron capaces de invertir nin un euro no proxecto da cidade do Moble, e agora sí é certo que hai un goberno responsable que vai asumir esa responsabilidade e que vai a cometer esa ampliación do proxecto da cidade do Moble. Por lo tanto, as palabras deste fin de semana do responsable local do BNG, non podemos máis que achacarlle a súa falta de coñecemento sobre o proxecto e desde logo a un papelón que ten que desempeñar por non ser capaces de cumprir cos seus compromisos durante 4 anos. Podo recordar, e a mellor alguén se olvida, que o bipartito, o Bloque Nacionalista, gobernou 4 anos na Xunta de Galicia. Este proxecto iniciou no Partido Popular no ano 2003 e vai nos rematar o Partido Popular nesta legislatura actual. Dous asuntos máis. Por un lado, o Pérez Biondi, a futura ampliación do Pérez Biondi. Colexio Pérez Biondi, aí sí temos un reto importante. Eu creo que aí sí debemos de dar un impulso maior ao compromiso adquirido. Estáse falando que hai un compromiso aceptado por parte do goberno bipartito, ou do goberno da Xunta de Galicia, perdón, de que temos que ter adxudicado ese proxecto antes do ano 2011. Eu creo que non debemos de conformarnos con esa situación. Eu me parece que temos que ser algo máis ambiciosos. Temos unha partida orzamentaria de 100.000 euros e eu creo que debemos dar un impulso maior para que este ano se remate o proxecto da cidade do Moble e estemos en condicións de licitar as obras neste ano 2010 para aproveitar esa partida de 100.000 euros e poder continuar co proxecto na súa integridade o ano 2011 e, por lo tanto, aí si temos un reto de xestión e eu creo que debemos de ser un pouco máis ambiciosos para conseguir que ese proxecto sexa unha realidade xa no ano 2010 para poder decir que as obras empezan xa a finales deste ano e continúan no ano 2011. E por outro lado, López Campos tamén se refería á Axencia Galega de Emerxencias. Intereses que no seu momento rexeitou a posibilidade da incorporación da Axencia Galega de Emerxencias na Estrada. Eu creo que é unha clara mostra da diferencia que temos de xestionar uns e outros. Eu recordo que, aproveitando un trámite do pleno da Corporación Municipal, se lle pideu ao alcalde da Estrada que reclamara para a Estrada a Axencia Galega de Emerxencias, algo fundamental, porque o mellor
parece que carece de importancia, pero eso nos convertirá na central das emerxencias de Galicia. Seremos o concello referente en materia de emerxencias e, polo tanto, xa non só seremos a capital do moble, sino seremos a capital das emerxencias de Galicia. Un éxito que eu creo que non debemos de renunciar a él, pero, sin embargo, o alcalde da Estrada, no seu momento, coincidindo co goberno bipartito na Xunta, renunciou a ese proxecto dicindo que non era unha prioridade para o goberno, non? Eu creo que alguén se poida permitir o luxo de dicir que un proxecto como este non é unha prioridade para o goberno municipal, cando estamos falando dunha inversión de máis de 12 millóns de euros, 2.000 millóns de pesetas, e preto de 300 postos de traballo no noso concello, nunhas instalacións como a Academia Galega de Seguridade. Creo que é un luxo que só se pode atribuir á incapacidade dunha persona de representar os intereses de todos os vecinos da Estrada. Non creo que ese proxecto non nos podíamos perder de ninguna forma, e tuvo que chegar un goberno do Partido Popular para reconducir esa situación, para retomar a decisión tomada polo bipartito de que a Estrada renunciaba a ese proxecto en beneficio do Concello de Oroso, e chegou o goberno do Partido Popular e unha xestión feita polos parlamentarios do Partido Popular para que ese proxecto volvera a donde nunca debeu de marchar, que fora o Concello da Estrada, e que desde logo dota de sentido e de contenido as instalacións da Academia Galega de Seguridade, e vai ser un empuxe definitivo para a industria e a actividade no noso concello. Un proxecto que licitou o Partido Popular, que votou 4 anos estancado, ainda que a conselleira Caride veu 2 veces a Estrada a decir que ese tema estaba solucionado. Cando chegou o goberno do Partido Popular non había absolutamente nada desbloqueado dese proxecto, e o que se fixo neste ano foi adxudicar as obras. Está en fase de adxudicación as obras no Concello de Silleda para desbloquear a situación por problemas de afeccións de camiños e de propiedades. Unha vez que estén rematadas esas obras, hai unha partida de 390.000 euros para cometelas, e unha vez que este recuperada e xa solucionados os pequenos problemas, rematarase o acceso da autopista, o acceso natural da Estrada, coa autopista G53, que nos comunicará tamén directamente con Ourense e coa salida, desde logo, de Galicia hacia Madrid. Creo que son aspectos fundamentais desbloqueados en situación de punto morto co goberno anterior, e me parece que, bueno, pues é unha parte do balance de xestión deste ano. Nos queda moito por facer. Está claro que tamén nos queda o 75% do tempo, que nos quedan 3 anos dos 4 que do mandato dos cidadáns, e eu creo que esta, se somos capaces de aproveitalo e seguimos traballando na línea que estamos, vai a ser a legislatura histórica das inversións da Xunta de Galicia para a Estrada, non? Finalmente, o deputado tamén autonómico Alejandro Gómez facía un repaso tamén das accións e das actuacións do goberno deste ano da Xunta de Galicia en canto a nosa comarca, centrándose, obviamente, nos concellos de Cerredo e Forcarei. As promesas que fixemos en torno á implantación da televisión digital terrestre pois se cumplen satisfactoriamente. Os fondos de cooperación local con unha merma de ingresos por parte da Xunta de Galicia nestas 3 comarcas estánse a manter igual que había no ano 2009. É dicir, que se está a cumplir e se está a facer o maior grado de execución e de inversión e de prestación de servicios posible, e dentro, ademais, dun marco, como todos ben saben, pois financiero adverso dunha profunda crise económica, e ademais, cando a Xunta de Galicia ten menos recursos económicos que os que tivo o bipartito. Por tanto, o balance que nos acabamos é un balance positivo. Se está a cumplir con esas promesas electorais que nos fixemos cando nos presentamos as eleccións municipais. Podemos decir que a día de hoxe, desas grandes proxectos que nos prometimos para esta comarca, o 60% se está a cumplir, e contamos cumplilo cando remate a legislatura en preto dun 100%, que estamos amosando que queremos que o que prometimos é cumplible, e por iso estamos dando a cara respecto ao que se fixo e o entregamos en blanco sobre negro. E para rematar, decirvos que no tocante aos proxectos de futuro de Cerredo de Forcarei, hai un tema sobre o cal vamos a incidir moitos populares desta comarca ao Conselleiro de Medio Ambiente, que é que nós queremos que esta autovía que chega hasta a Estrada e que agora por primeira vez se vai a planificar a súa chegada hasta Cerredo de Forcarei, o que llevamos a pedir ao Conselleiro de Medio Ambiente que acelere a execución desas obras e da posta en servicio da autovía hasta Cerredo de Forcarei. Despois tamén contarvos que as obras de Cachafeiro Vilapouca, as súas expropiacións iniciaránse previsiblemente antes de que remate o verano.
E outro dos temas sobre os cales tamén llevamos a solicitar formalmente ao Conselleiro de Medio Ambiente é que o macropolígono industrial de Cerreo de Forcarei, que por certo xa está incluído no plan empresarial 2009-2015 da Xunta de Galicia, tamén se acelera a súa construción para xenerar riqueza nesta comarca. Hoxe celebrábase xunta de goberno local, entre outros acordos, aprobábase a prórroga durante 6 meses para a empresa que leva a gardería estradense. A xunta de goberno local aprobaba na súa sesión celebrada hoxe a prórroga por 6 meses do contrato con Frade Sociedade Cooperativa Galega para a prestación do servicio de escola municipal infantil. A escola infantil leva funcionando dende novembro de 2002, con 4 unidades que foron ampliadas ata un total de 7. No momento actual atende a 150 nenos de 3 meses a 3 anos, en horario de 7:15 da mañá a 8:15 da tarde. A prórroga do contrato ten unha vigencia de 6 meses, dado que o ano vindeiro existe a obriga de ofertar novamente en concurso público a contratación do servizo. O Concello está a barallar a posibilidade de que cara ao futuro se convirta a escola municipal nun servicio prestado a través do personal laboral contratado directamente polo propio Concello, para o cal se fará a correspondente valoración de custes, e deste xeito daríase rendibilidade á gardería. Como se sabe, a intención do consistorio é lograr que este servicio sexa asumido polo Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, pese a que o Concello cumpriu con todos os trámites exixidos polo seu xerente, o Consorcio rexeitou facerse cargo este ano da Escola Infantil Estradense. Como xa lles contábamos, a pasada semana está a piques de chegar á estrada Leo Basi, o cómico, actor, payaso, en definitiva, un espectáculo para non perderse. O vindeiro venres 23 de abril ás 9 da noite Leo Basi presentará o seu espectáculo Utopía no Teatro Principal da Estrada. Segundo o propio Leo Basi, a raíz deste espectáculo remóntase na historia europea, dende o ano 1789, e os valores de igualdade, fraternidade e tamén os valores que agora mesmo poden ter máis que importancia nos tempos que corremos. Utopía é para o clown de procedencia italiana unha viaxe íntima onde consigue conectarse coas orixes circenses da súa propia familia. A golpe de luz e, como sempre, o balance despois da fin de semana dos accidentes de tráfico, traballo do 061. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía a un total de 89 personas debido a 65 accidentes de tráfico registrados durante a fin de semana na rede viaria galega. O maior número de atencións por sinistro registrábase o venres con 25 accidentes. Segundo informaba hoxe o 061, a Central de Coordinación recibía entre as 3 da tarde do venres e a pasada medianoite un total de 81 chamadas en relación aos accidentes de tráfico. Os recursos sanitarios mobilizados ascendían a 87. As subir móviles saíron en 4 ocasións, o helicóptero medicalizado 1, as ambulancias asistenciais 72, as concertadas 2 e os médicos de atención primaria prestaron asistencia en 8 sinistros. En 72 casos os feridos foron trasladados aos centros hospitalarios correspondentes e en 4 ocasións ao centro de saúde ou punto de atención continuada, mentres que 13 personas foron atendidas no propio lugar do accidente sin necesidade de traslado. A proporción de homes atendida foi do 51% e de mulleres redúxose ao 49%. En canto ás idades dos feridos, un 36% dos atendidos tiñan entre 15 e 29 anos. Pontevedra foi a provincia que registrou o maior número de accidentes durante os desplazamentos da fin de semana con 32, seguida da Coruña con 24, Ourense con 5 e Lugo con 4. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Durante a xornada do martes, Galicia comezará a quedar baixo a influencia dunha nova borrasca que se situará preto das Illas Azores. Deste xeito predominarán os ceos con nubes de tipo medio e alto que irán aumentando de xeito progresivo ata quedar os ceos anublados.
As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos e as máximas ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán de compoñente leste frouxos na metade norte. Na metade sur serán frouxos de dirección variable. A combinación gañadora do sorteo do gordo da lotería primitiva de onte domingo é a formada polos números 5, 10, 11, 28 e 37. Número clave, reintegro o número 4. No cupón da 11, no sorteo tamén de onte domingo, o número agraciado foi o 77.082. 77082. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E antes da despedida, lembramos titulares. Nos queda moito por facer, está claro que tamén nos queda o 75% do tempo, nos quedan 3 anos dos 4 que do mandato dos cidadáns, e eu creo que esta, se somos capaces de aproveitalo e se vivimos traballando na línea que estamos, vai ser a legislatura histórica das inversións da Xunta de Galicia para a estrada. A inauguración da Feira Profesional do Moble de Galicia pasa a ser o xoves día 22 ás 6 da tarde, anulando a anterior que estaba fixada para as 12:30 da tarde. A Xunta de Goberno local aprobaba a prórroga por 6 meses do contrato da gardería. Tamén se aprobaron fora da orde do día 6 novos proxectos do FES que incluyen distintos saneamentos e alumeados no Estadio da Baiuca. O vindeiro venres Leo Basi presenta o seu espectáculo Utopía no Teatro Principal. As entradas xa poden ser reservadas. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, linxa, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda. Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampeona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo. Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza. E punto de final por hoxe, señores, a este tempo de información, e queremos facelo con imaxes que chegan. Xa saben que dentro de un momentiño terán o mundo full, pero antes queremos achegarnos a San Xurxo de Bea, e é que ali as mulleres rurais de San Xurxo de Bea poñían en marcha unha exposición cos seus traballos e obviamente incluso tamén despois con divertimento e unha pequena chocolatada. Pois ben, con imaxes que íamos especialmente a gravar ali, queremos hoxe poñer punto final. Mais nada, e disfruten das imaxes. Saudos.
let's go back to the start. Running in circles, calling it chaos, heads on the sides apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. I
such a